construimos pais e nais con nenos con diversidade funcional. Contanos por que os incluídos aquí a Porto do Concello de Vigo. Pois, hoxe vimos aquí, como levamos hai 3 anos loitando para que haxa un centro para nenos con diversidade funcional aquí en Ourense, a única provincia galega que non hai. Entonces hoxe vimos, fai o día 20, tuvemos outra concentración na Casa do Chocolate. Ese día firmaron o contrato para facer o proxecto e agora vimos a recordarlle que prometeron eles antes do mes de maio ter licitada a obra. E vimos yo recordar porque están incumplindo tempos, estamos tendo promesas que non se cumplen. Os plazos que elevan, cando estaría ese centro? Eles dixeronos, e nos vamos confiar, no que nos dixeron que vai estar no 2020. Nos vemos que levamos 3 anos, que as cousas que se retrasan, que levaron desde o mes de setembro para firmar o contrato, firmaron cando podían anticipar plazos, non o fixeron, que se podían facer por un ou por outros sistemas, e daquela non o fixeron. Entonces, vémolo moi imposible, querémolo creer, porque nos interesa, porque hai nenos que están fora da provincia de Ourense, que xa clama al cielo, hai nenos que están ingresados en psiquiátricos porque non hai un CAP, pero que non hai aquí en Ourense, non hai, pero non hai plazas en todo Galicia. Estánlle buscando a esa mamá un centro, estánlle para todo Galicia e leva esperando 5 meses, e non hai en Galicia un centro. Entonces, nos queremos seguir creendo que por 2020 que este problema que vai estar solucionado. Queremos que así sea, porque hai casos que claman al cielo, hai nenos que están en casas que por non ter ese centro están na casa, hai outros nenos que están salindo e non teñen alternativa para ir. Entonces, claro, isto xa se está pasando, sabíamos que era unha carreira de fondo, pero isto xa se pasa de fondo. Muy bien.